Ola, chamome Emma, teño 8 anos e veño aquí a mostra porque me gusta moito palillar, desfilar e máis que ás veces, cando nos toca desfilar cas firmas, levamos os vestidos moi bonitos e hoxe estou aquí para desfilar e palillar. Ola, son Paula e gusta ir a mostra do Encaixe porque están todas as miñas amigas. Ola, son Claudia e gústame palillar. Ola, chamome Alba e a mí gustame palillar porque están cas miñas amigas. Viva a mostra de Encaixe de Camariñas! Camariñas, onde nace o Encaixe.